Buenas tardes a todos. Vamos dar comezo a esta sesión extraordinaria que ven a sustituir a sesión ordinaria deste mesmo mes, creo que era 3 ou 4 de xulio, que, bueno, celebramos no día de hoxe. Antes de comenzar o pleno, dicir que o concelleiro de Somos Ribadumia, Sergio Soutelo Martínez, presentou un escrito para a suspensión do pleno basándose nunha serie de argumentos que para nós pois teñen moi pouca seriedade, pero é que podíamos pasar a describir e incluso podemos facer algunhas mencións, pero ao mellor se xurde ao largo do pleno, pois sí que podemos comentar. De todas as maneiras, pide a suspensión do pleno e dice que solicita a retirada e advirte a retirada inmediata da convocatoria do pleno extraordinario prevista para o 31 de xuño de 2025, que se convoque de inmediato un pleno ordinario omitido nunha data consensuada co resto dos membros da corporación, que se traslada a todos os membros da corporación de maneira inmediata formalmente por escrito como corresponde e xustificación oficial da non convocatoria do pleno ordinaria, e a parte advirte de que non accederse a esta solicitude o grupo que representa, pois neste caso Sergio de Somos Ribadumia, o dereito de impugnar a convocatoria e os acordos adoptados no pleno extraordinario ao atender que se pretende eludir ilegalmente unha sesión ordinaria obrigatoria e que a inclusión dunha xustificación tardía non corrixe a irregularidade e tampouco aceptaremos que se nos impoña un pleno ordinario sen cando menos ter o mínimo sentido democrático, non digamos xa de respeto institucional cara aos concelleiros e concelleiros elixidos democráticamente ou sinxelamente algo de educación, de concordar unha data con todos os membros da corporación. Se isto acontece, reservámonos o dereito de impugnar tanto o pleno que se convoque e celebre como calquer acordo que se adopte nel. Eu creo que isto está basado todo nunha serie de opinións, porque para nada corresponde un pouco co que el nos quere trasladar. De todas as maneiras, consultadas coa secretaria municipal, este escrito, que nós, por suposto, que non compartimos, pero sí nos preocupa, porque ademais hai un punto do pleno que é precisamente que sería o punto número 9, que sería a non celebración do pleno ordinario do 3 de xullo. De feito, hai uns escritos, por parte do PSOE tamén pois hubo algúns escritos. Eu primeiro quero dicir, despois se eso, pois no punto número 9, pois tamén nos estendemos, que o que é este equipo de goberno, primeiro, e despois falamos deste punto, Dolores, pero si me gusta concretar, é dicir, nos podemos celebrar o pleno e non hai ningún tipo de posibilidad de impugnación ou de, que nos dice aquí, non? De impugnar o pleno, parece, é dicir, non ten... A mi entender, no, pese a que efectivamente los artículos 46.2, 46.3 de la Ley de Base del Régimen Local y el artículo 82 rojo establece que las sesiones ordinarias se celebrarán cada 2 meses en la periodicidad que, bueno, 2 meses en el caso de la población de Ribadumia, y en la periodicidad que se celebre por el Pleno. Incluso se ha hecho alguna consulta a una plataforma que es público y se establece que siempre que se sustituya ese pleno ordinario por un extraordinario y haya una justificación para no haberse celebrado el ordinario, no parece que hay sentencias que haya fundamento para que se puedan recurrir esas sesiones extraordinarias que se celebren. Por lo tanto, podemos celebrar o pleno e non hai posibilidade de impugnar. E despois estendémonos no punto número 9, damos as explicacións que de alguna maneira tamén ven precisamente a correxir ou a dar contestación a este escrito presentado por Somos Ribadumia. E aparte, dicir que o punto número 7 da orde do día, que era dar conta das respostas, logos e preguntas formulados en plenos anteriores, vamos a retirar ese punto da orde do día para un próximo pleno, posiblemente nun corto período de tempo, no mes de agosto, na primeira quincena. Bueno, é algo que temos que ver.
Polo tanto, empezamos esta orde do día co punto número Se me permites, alcalde, por unha cuestión de orden, para aclarar brevemente unha cuestión, Sí, antes de que empeces polo punto número 1. sí. En relación tamén aos puntos 7 e 9, que preguntamos en comisións informativas porque se non iban asociados de ningún informe de cara á convocatoria do pleno, que, bueno, xa estaba convocado, queremos que se nos aclare se isto se axusta aos procedementos legais, máis que nada, ainda que sexa unha cuestión menor, quero recalcalo, pode sentar un precedente para futuras ocasións, porque creemos como parte dun punto da orde do día e non de rogos e preguntas debe estar a documentación asociada, informe ou calquer xustificación do punto. Non estaría demais, digo por eso, porque pode sentar un precedente, No, pero o punto número 7 xa o retiramos da orde do día, que pero o 9 non. distinto. De todas formas, Eu creo que o importante primeiro é dar contestación a este escrito que somos Ribadumia, que de alguma maneira dá cobertura tamén á resposta ao punto número 9, que é a non celebración do pleno con respecto sí, correcto, pero se se vai elevar a outro pleno e vai a ir tamén sin documentación, pois solicitamos que se revise se isto é correcto, que non sente un precedente para futuros dar conta que non vayan asociados a documentación ou un informe, neste caso xurídico, solicitamos que coste en acta, porque sería non ter a documentación por parte da oposición de temas que se van a tratar Retiramos os no... puntos da orden do día. O punto número 7 e o punto número 9. Pero Estou advertindo e preguntando. No, Primeiro preguntando se se axusta a legalidade. Porque, non estou afirmando, o que estou afirmando é que non leva documentación porque iso podemos coñecer todos. Pero o punto número 7 e o punto 9 da orde do día. E quedan para o próximo pleno e damos unha contestación precisamente pois máis contundente, se acabe, que é o que íbamos a dicir hoxe. Por lo tanto, empezamos polo punto número 1 da orde do día, que sería a aprobación do segundo informe Paces, que ten a palabra a concelleira, e quero deixar claro que este equipo de goberno sempre fixo todos os plenos que corresponden anualmente. E quero deixar claro que somos moi democráticos, que vos presentastes unha moción o primeiro pleno do ano sempre coincide en Reyes e é sustituído por un pleno extraordinario nese mes entre xaneiro e febreiro, e esos son realidades. E aparte, nos extraordinarios, somos un dos poucos concellos que precisamente dan a oportunidade de incluir rogos e preguntas en todos os plenos extraordinarios. E aparte, tamén as mocións se levan aos plenos extraordinarios, que facemos dos plenos extraordinarios plenos ordinarios. Simplemente era unha pequena aclaración. Perdona, Vanessa Jorge. Empezamos co punto número 1 da orde do día, que sería a aprobación do segundo informe Paces. Bueno, pois traemos neste punto da orden do día a aprobación do segundo informe Paces. Para poñernos un pouco en situación e facer un breve recordatorio, o Paces é un pacto das alcaldías polo clima e a enerxía, é unha iniciativa que surxeu a nivel Europa para que tanto os gobernos locais como regionais se comprometesen de forma voluntaria, algo totalmente voluntario, a implantar no seu territorio compromisos en materia de clima e enerxía. E esta iniciativa abarca principalmente tres pilares fundamentales, que son a mitigación do cambio climático, a adaptación aos efectos adversos deste cambio climático e, por tanto, a pobreza enerxética, e que teñamos un acceso universal a unha enerxía segura, limpia e asequible. No caso do Concello de Ribadumia, o 7 de outubro de 2019, mediante acordo neste pleno, aprobouse a adhesión deste Concello ao Pacto dos Alcaldes para o Clima e Enerxía. A partir de aí, no ano 2020, despois desta adhesión, un ano despois desta adhesión, presentouse tamén neste pleno, o Plan de Acción para o Clima e Enerxía Sostible, o que se denomina como Paces, do Concello de Ribadumia, que sirve como un documento que ven a ser unha folla de ruta que establece un marco de actuación orientado a materializar as ambicións en tema de mitigación e adaptación ao cambio climático deste Concello, que pasan principalmente por reducir un 40% as emisións de CO2 neste Concello ata o ano 2030, tomando como referencia o 2018, incrementar a capacidade de resiliencia do Concello de Ribadumia mediante a adaptación ao cambio climático. Por tanto, o primeiro obxectivo básico deste Concello, según se recollía neste
nesta folla de ruta era minimizar o consumo de enerxía tamén e xerar cada vez un consumo de enerxía máis limpio, incrementar o nivel de implantación de enerxías renovables, elaborar un inventario de emisións de referencia, ver aqueles sectores que eran os que non só máis emisións provocaban, sino aqueles sectores que máis enerxía consumían, e realizar unha evaluación de riscos e vulnerabilidades derivados do cambio climático. O principal obxectivo do Concello de Ribadumia coa elaboración do PACES foi dispoñer, por tanto, dunha ferramenta, como decía, que servira pois, un pouco como folla de ruta para acabar os obxectivos. Ademais, con este acordo de adhesión ao PACES hai como unha metodoloxía de traballo, como un compromiso que os concellos estamos obligados a cada 2 anos presentar un informe de evolución deste informe PACES. No caso do Concello de Ribadumia, o 25 de novembro do 22, presentouse este primeiro informe de seguimento, no cales se recollían os traballos realizados tras 2 anos de execución do PACES. Neste informe se concluiu que a reducción de emisións conseguidas ata o momento era de preto de un 13%, con uns claros sectores que tanto consumía máis enerxía como que producía máis enerxías, como eran os edificios residenciais e os transportes privados. E a continuación, neste segundo período, neste segundo informe, transcurridos os 2 anos, se plantea a redacción deste segundo informe de seguimento. Cos resultados obtivos neste segundo informe de seguimento e de emisións do 2024, é posible verificar que a mitigación con respecto a emisións de CO2 vai na línea do que se marcou no plan no PACES cando se redactou. E en termos de consumo enerxético, ainda que é certo que se consume máis enerxía na totalidade do termo municipal, tendo en conta tanto instalacións municipais como sector privado, residencial, transporte privado e demais, as emisións de CO2 sí que é certo que se viron reducidas. De feito, o informe así o di, que a reducción de emisións conseguidas ata o momento establecese nun 13,03%. Se temos en conta, ademais, que o sector residencial e o transporte privado é o que ten un maior peso tanto en consumo como en contaminación, se non tiveramos en conta estes 2 factores, tanto o consumo de edificios residenciais como consumo e, por tanto, a contaminación do transporte privado e comercial, estaríamos falando que xa teríamos acadado preto de un 27% deste obxectivo. Por tanto, podemos concluir que os informes realizados hasta o momento veñen a confirmar que se están acadando os obxectivos marcados nesta folla de ruta do PACES, tanto no relativo á reducción de emisións de CO2, que debemos de seguir traballando entre todos, porque isto non é un tema solo de unha administración local, é un tema de todos, de veciños, de sector residencial, de particulares. Entre todos temos que conseguir lograr un concello movido por enerxía sostible, segura, económicamente accesible e garantizar unha mellor calidade de vida para os nosos veciños e vecinas. Gracias, Vanessa. ¿Alguna aclaración por parte de PSOE? Sí, imos a votar a favor deste informe PACES, pero simplemente como dato queremos decir que, ainda que sabemos que este documento que se propón xa aquí non ten un valor normativo nin regulador por si mesmo, senón que forma parte duns plans de actuación que hai que ir complementando por separado, na páxina 62 deste documento di literalmente o obxectivo do informe PACES: incentivar a implantación da tecnoloxía para o aproveitamento das enerxías renovables nas edificacións e instalacións residenciais e servicios, e máis abaixo pon descontos nos impostos e taxas municipais, IBI, licencia de obras, etc., para aquelas edificacións que implementen este tipo de tecnoloxía. Refírese a obras de eficiencia enerxética. Isto ven a dar o que nos presentamos aquí, exactamente o mesmo que nos propuxemos na moción do IBI
dos descontos por obras de mellora en eficiencia enerxética que se rexeitou. Simplemente como aclaración, pero votaremos a favor do informe, por suposto. Algunha aclaración, observación? Pasamos a votar o punto número 1 da orde do día, que sería a aprobación do segundo informe Paces. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que sería a aprobación prego de cláusulas administrativas para a contratación do suministro eléctrico para as instalacións consumidoras de enerxía eléctrica de titularidade municipal. Con palabra a concelleira Vanessa Forte. Bueno, pois traese neste punto de orden do día a aprobación do pliego das cláusulas administrativas para a contratación de suministro eléctrico do Concello de Ribadumia, posto que este Concello dispón de 75 puntos de suministro eléctrico para atender evidentemente as necesidades de electricidade derivado de instalacións municipais e demais, que ata o momento estes contratos estaban suscritos cunha comercializadora e que por recomendación e por asesoramento da persona ou do asesor externo en materia de enerxía, hai que sacar, licitar, contratar e demais. Por lo tanto, se achegan aquí os pliegos de contratación para estes suministros de electricidade. Unha aclaración, observación por parte de PSOE. Simplemente preguntar se non houbo penalizacións nin ningún tipo de cuestión que debamos saber coa anterior empresa. Se fueron haciendo contratos anuales ou sí, xa vin no informe, pero penalización. non se cumpliron, vale. Nada máis, perdón. Unha aclaración, observación. Pasamos a votar o punto número 2 da orde do día, que sería a aprobación deste prego de cláusulas administrativas para a contratación do suministro eléctrico para instalacións consumidoras de enerxía eléctrica de titularidade municipal. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que sería concesión de axudas municipais a entidades e clubes 2025. Bueno, pois traise nesta orden do punto do día o reparto das subvencións municipais para este ano 85, o reparto do 85% inicial das cantidades destinadas a tal fin. Recordar que o marco normativo que rexe este procedemento establecese nas bases e criterios de distribución aprobados por este pleno en data 20 de decembro do 2018, publicadas no boletín do 31 de maio de 2019, e tal como se recollen estas citadas bases, establecese esta primeira fase na que se reparte o 85% do importe total da axuda entre todos os solicitantes e unha vez pechado o prazo de solicitude, revisada toda a documentación, emendada toda a documentación por parte das asociacións, realizouse unha baremación das mesmas que se vos achegou xunto coa documentación, e este 85% inicial reparte das subvencións municipais. Este 85% inicial da subvención reparte 17.000 euros dos 20.000 dedicado a actividades no eido da cultura, o 85% dos 34.000 euros de entidades deportivas, o que supón 28.900 euros, e reparte tamén 4.250 do total de 5.000 euros destinado a asociacións sen ánimo de lucro. Ademais, e tal como se acordou e así se recollen as bases, unha vez aprobado este 85% inicial, realízase un anticipo directo a estas entidades correspondendo ao 25% da axuda aquí aprobada, que se fará efectiva pasados os días despois deste pleno. O reparto, a proposta de reparto queda definida, por tanto, da seguinte maneira. Para asociacións culturais, Asociación de Veciños de Barrantes 2.386,67, Banda Municipal 3.722,63, Agrupación Músico-Cultural 3.387,43, Alecrín 1.672,77, Trasnos 1.179,64, AMPA do CRA 1.817,80, AMPA do CPI 2.833,06.
No relativo ás entidades deportivas, Club Deportivo Ribadumia 8.638,13, Club Ciclista Ribadumia 9.198,35, Club Náutico Muiño Piragüismo 8.155,07, Club Náutico Muiño Ciclismo 1.553,19, Cazadores do Salnés 214,70, Xuventude Sitxan Club de Fútbol 1.140,57. E no relativo ás entidades sociais, TDH Salnés 288,83, Asociación Gotas 1031,55, Down Pontevedra Xuntos 288,83, Smart Maltrato Cero 825,24, Asociación Española contra o Cancro de Pontevedra 1527,70, AFASAL 288,83 e Protección Civil 3.000 euros. Gracias, Vanessa. ¿Alguna aclaración o observación por parte do PSOE? Sí, nós insistir no que xa levamos dicindo nas últimas veces que se trouxeron este tipo de axudas aquí, tamén imos a votar a favor porque son as que hai, pero insistimos en que se debe facer o esforzo de incrementalas porque os gastos das entidades, das asociacións culturais, das asociacións das entidades deportivas se incrementan e a partida sigue sendo, ao noso entender, escasa. Xa sabemos a estas alturas tamén o que se nos pode decir desde o equipo de goberno, que de onde saen os cartos, pois habrá que facer, insisto, o esforzo de incrementalas, xa que este ano pois son as mesmas partidas para os vindeiros anos. Esa é a nosa, sigue sendo a nosa proposta. De todas formas, insisto en que votaremos a favor porque son as que hai. Gracias, Javier. ¿Alguna aclaración o observación? ¿Una aclaración o observación? Vale. Eu son dos que digo que as necesidades son moitas e os recursos son os que son, Javier. Eu acepto a túa proposta, pero invítote a que nos indiques de que partida quitamos para poñer. E cando teñamos claro, estudiamos o vemos, si entendemos que entra dentro do lógico, pois se me invitades a unha reunión de traballo, encantado de participar. No, bueno, pero cando son os presupostos, podes poñer, facer unha recomendación ou sin ningún tipo de problema e dices, oye, pois podemos quitar de aquí ou podemos quitar de ali, sin problema ningún. Sabes, eres consciente que somos o único concello da comarca que non subimos impostos. Somos o único concello da comarca que mantemos os impostos tal e son os máis baixos da comarca do Salnés e son os máis baixos da provincia de Pontevedra. E se non, son uns dos máis baixos. Eso creo que tamén é importante terlo en conta. Pero, bueno, dito isto, agradecemos que nos votes ou que votes a favor este punto número 3 de concesión de axudas municipais a entidades e clubes 2005. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 4 da orde do día, que sería informe sobre a existencia de camiño municipal e deslinde no lugar de Loureiro Barromanes. Bueno, pois traese a aprobación neste punto o deslinde deste camiño no lugar de Loureiro. A ver, trátase de un camiño que se veu afectado ou estuvo incluído en varias concentracións parcelarias neste concello. A primeira na concentración parcelaria de 1958, no que aparecía efectivamente recollido como un camiño. Posteriormente, na segunda concentración parcelaria de Barrantes no ano 78, na que tamén aparecía reflexado como un camiño, aínda que con distinta demarcación. E posteriormente se veu afectado tamén polo Pexón de Ribadumia, aprobado no 2001, na que non se recollía como un camiño. Co cal, según a normativa, según o informe do técnico municipal, así o recolle, no momento que no Pexón non se recolle como camiño, deixa de ser un ben de uso público, como é un camiño, e pasa a ser un ben patrimonial, é dicir, unha parcela sobrante do titularidade do concello, e a todos os efectos así se define. Entonces, este procedimento sería para iniciar o deslinde xa non deste camiño, xa pasaría a ser unha parcela municipal, e desa forma delimitar cal é o seu trazado, o seu ancho, a súa ubicación e demais. Gracias, Vanessa. ¿Alguna aclaración o observación por parte do PSOE? ¿Alguna aclaración o observación?
Pois nada, pasamos a votar este punto número 4 da orde do día, que sería informe sobre a existencia do Camiño Municipal e deslinde no lugar de Loureiro Barrantes. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 5 da orde do día, que sería a aprobación de festivos locais 2026. Pois sométese neste punto a votación a designación dos festivos locais para o vindeiro ano 2026, visto o escrito recibido con data 23 de xuño de 2025 do Servicio de Emprego e Economía Social de Xefatura Territorial de Pontevedra, da Consellería de Promoción do Emprego e Igualdade, no que se indica que de conformidade co disposto no artigo 37.2 do Real Decreto Legislativo 1/1995 do 24 de marzo, así como no artigo 45-46 do Real Decreto 2001 do ano 83, do 28 de xullo do ano 83, é preciso proceder á designación das festas locais neste concello para este vindeiro ano 2026. Tendo en conta que nos últimos exercicios viñase propoñendo como festivos locais o luns de Pascua e o venres no que se celebran as festas do viño tinto e exaltación das variedades autóctonas, proponse, por tanto, a este pleno establecer como festivos locais o 6 de abril, que se corresponde con luz de Pascua, e o 5 de xuño, que se corresponde coa festa do viño tinto. Gracias, Vanessa. Algúnha aclaración ou observación por parte do PSOE? Algúnha aclaración ou observación? Pasamos a votar o punto número 5 da orde do día, que sería a aprobación dos festivos locais 2026. Votos a favor? Queda aprobada a propuesta por unanimidade. Pasamos ao punto número 6 da orde do día, que sería a aprobación inicio do expediente de contratación e pregos de cláusulas administrativas e técnicas para a contratación da obra de edificio para os novos servicios do campo de fútbol, pabillón polideportivo e humanización do espacio público anexo ás instalacións. Ten a palabra a concelleira Vanessa. Bueno, pois neste punto tráese a aprobación efectivamente dos pregos de prescripcións técnicas e administrativas para a execución desta obra. O proxecto incluye unha importante actuación no campo de fútbol da Bouza e no pabillón polideportivo de Barrantes. Prevese a construción dunha edificación de 2 plantas que resolva o acceso ao campo de fútbol da Bouza, dotalo de novos vestuarios, así como da dotación de novos servicios para o pabillón. Ademais, o proxecto reconverte o espazo público que hai entre o CPI e o campo de fútbol pois nunha zona humanizada, por así dicilo, nunha plaza, nun parque urbano, e sirve como eixe vertebrador pois para dar servicio tamén aos servicios de conciliación, ocio, plan madruga que se fan no outro edificio. Ademais, este proxecto dá solución á accesibilidade peonil entre o CPI e o edificio municipal onde se prestan estes servicios de conciliación, como son o madruga ou o ocio, ou onde se realizan, por exemplo, as actividades de educación física do colexio, por exemplo, ou mesmo o comedor escolar. Por tanto, estableces un orzamento base de licitación de 897.953,49 euros, máis 188.570,23 en concepto de IVA, o que suma un total de 1.086.523,72 euros. Está previsto que se execute en 2 anualidades, executar na anualidade do 2025 254.939,44 e o resto, é dicir, 831.574,28 na anualidade do 26. Figura nos informes do expediente, nas prescripcións técnicas, que existe partida presupuestaria suficiente para facer frente á dita contratación. O 64,43% do total do presuposto, é dicir, 700.000 euros, realízanse con cargo a un convenio de colaboración suscrito entre a Diputación de Pontevedra e o Concello de Ribadumia no marco do Plan Provincia Extraordinaria, e o resto, 35,57%, que suman un total de 386.523,70, conseguiuse gracias a un convenio negociado por este equipo de goberno coa Axencia de Turismo de Galicia para a execución desta obra.
Establecese tamén nos pregos a forma de adxudicación do contrato, que será un procedemento aberto simplificado. Establécense unha execución de 12 meses repartidos nas dúas anualidades e establécese que o órgano de contratación, neste caso, por ter un valor estimado que supera o 10% do orzamento, a aprobación dos pliegos e da contratación tense que aprobar por acordo plenario, motivo polo cal se trae este punto a este pleno no día de hoxe. Gracias, Vanessa. Algunha aclaración ou observación por parte do PSOE? Algunha aclaración ou observación, Ramiro? Pasamos a votar entonces o punto número 6, que sería pois, a aprobación do inicio do expediente de contratación e pregos de cláusulas administrativas e técnicas para a contratación da obra de edificio para novos servicios do campo de fútbol, pabellón polideportivo e humanización do espacio público anexo. Votos a favor? Pasamos ao punto número... Perdón. Queda aprobado. Pasamos ao punto número 7 da orde do día, que é dar conta... 7, porque anulamos o punto número 7. Ao punto número 7 da orde do día, que é dar conta das axudas a festas parroquiais. Bueno, pois dase conta neste punto do reparto das axudas ás festas parroquiais aprobados en Xunta de Goberno. Como todos os anos, o plazo de solicitude de axudas está aberto durante todo o mes de maio, con posteriormente todo o proceso de emendas, de requerimentos, emendas e demais. A proposta de reparto de axudas a festas parroquiais para o ano 2025 quedaría da seguinte maneira. Na parroquia de Barrantes, Asociación de Veciños San Andrés de Barrantes, 1.666,66, Besomaño, un particular, Verónica Benposta, 361,70, Leiro, Festeiros de Leiro, 1.519,15, na parroquia de Lois, dúas asociacións, o 13 de maio, 820,51, Campo da Picoña, 846,15. No caso de Ribadumia, un particular para as festas dos Dolores, 361,70, e outro particular para as festas de San Antón, San Roque e o Carmen, 723,40. E no caso da parroquia de Sisán, outro particular para a celebración da Virxe dos Dores, 361,70 euros. Gracias, Vanessa. Pasamos ao punto número 8 da orde do día, que sería rogos e preguntas. Alguna aclaración ou observación por parte do PSOE? Con respecto a este último dar conta, queremos facer unha pregunta, unha pregunta. No pleno de novembro do ano pasado, por poñernos en antecedentes, porque isto é moi sencillo, fixemos unha proposta no punto do dar conta deste mesmo tema, que se repartisen o sobrante, o remanente, entre todas as asociacións de forma equitativa, xa que creo recordar que había como uns 2.500 euros de remanente. Non teño aquí o dato, pero aproximadamente eran 2.500 euros, porque eran 7.000 e algo a partida que se destinaba. Neste pleno, aprobas as axudas, creo que son menos, teño por aquí, son 6.000 e algo, non? 6.660. Dixéchelo ti agora, pode ser. Sí. Como se nos respondeu que de cara ao próximo ano se valoraría a proposta do PSOE, se dixo por parte da alcaldía que era unha proposta coherente, preguntámonos que pasou, se vai a levar a cabo. En principio, repartíronse seguindo o criterio de... Non se fixo ninguna modificación. Reparteuse seguindo as bases que hai de reparto de axudas a festas parroquiais. Iso teño claro, pero hai un remanente. Vos dixestes, desde o equipo de goberno, que ibades a ter en conta a nosa proposta. O remanente de campo. O remanente de campo. Neste caso xa temos 2 remanentes. O do ano pasado, máis o deste ano. Entón eu sigo insistindo en que se reparta o remanente, dado que o que dixen no pleno de novembro de 2024 non é unha partida tan grande como para que se vexan afectadas as arcas do Concello, e si estaríamos axudando as festas que soliciten a axuda que fan a festa, as asociacións de festas, perdón.
pois se nos dixo que se iba a valorar esta proposta de cara ao próximo ano. O próximo ano é este. Bueno, vémolo, é dicir, todo o que se lle poida dar sobre todo ás festas parroquiais e as organizadoras das festas sociais a nos parecenos ben, porque todas as persoas que están ao frente das entidades culturais, deportivas e sociais pois eu creo que teñen mérito e todo o que se lle poida dar, pois evidentemente pois é importante. De todas as maneiras, insisto, Javier, que somos o Concello de Ribadumia, que no que os veciños da comarca do Salnés e os veciños da provincia de Pontevedra menos impostos pagamos. É un dato que, bueno, pues vamos a ter en conta, vamos a revisar, etcétera, etcétera. Pero creo que hai que ter en conta precisamente este dato que é moi importante. Os veciños non se ven agraviados precisamente e non pagan os impostos que pagan outros veciños da comarca do Salnés, e creo que somos un dos concellos que prestamos máis servicios e é difícil que cada unha das actividades que leva a cabo o Concello de Ribadumia non repercuta en cada un dos veciños. Ven en limpiezas, ven en actividades deportivas, ven en actividades culturais, etc, etc, etc. Pero bueno, temos en conta ese dato, que todo o que se lle pode dar, por suposto, para nós é algo importante. Alguna aclaración? Sí, está ben insistir no dos impostos, eu quedome con que vamos a valorar ou vamos a revisar, creo que acabas de decir ese tema. Nos, no, polo a retirada dos puntos, simplemente preguntar, porque pensábamos que íbamos a traer no tema das preguntas feitas en plenos anteriores, unha das preguntas que fixemos nós, que era dos procesos judiciais do Concello, que se fixo no pleno de febreiro, creo que foi. Este punto porque se retirou. Porque o punto 9 está claro que foi polo que foi, pero o punto 7 era para saber se incluía eso. Podía incluir tamén... O sea, son dúas preguntas. Este punto, pero non. Sí, sí. Vale. Si queres decir que si incluía eso, ¿no? Sí, sí, sí. Ah, vale. Entón, eso terémoslo para o seguinte plano. Sí. Vale, e sobre o tema quería facer un rogo sobre os... Bueno, primeiro unha pregunta sobre dado as datas nas que estamos en unha data especial risco de incendios, e creo que aquí en Ribadumia se aprobou un plan contra incendios en novembro de 2021. Se está poñendo especial atención a ese plan en novembro de 2021, estou dicindo de memoria, eu creo que eu non estaba no pleno, pero creo que se aprobou por esas datas, máis ou menos, independentemente en que data se aprobara. O certo que creo que sí está aprobado, se está poñendo especial vigilancia nese plan, sobre todo nas datas que estamos de especial risco de incendio, están desbrozadas as zonas máis con máis posibilidade de ter incendios. Non solamente no ano 2021, senón neste ano aprobouse o regulamento tamén, non? Porque había unha problemática no tema da limpieza de fincas, Dolores, corríxeme. Sí, modificouse a ordenanza, pero o plan creo que está aprobado do 2021. Efectivamente, hai parcelas que se limpiaron e hai parcelas que están pendentes de limpieza, que precisamente, pues, hoxe tamén estuvemos para esa aclaración. A verdade é que ese tipo de peticións, a veces veciñais, para a limpieza de fincas é un tema bastante difícil e farragoso, aparte con moito traballo interno para o Concello, pero sí é certo que para nós tamén é algo esencial, estamos traballando nelo, e de feito eu creo que temos que tratar de incluso contratar unha persona específica para xestionar documentalmente, porque fai falta unha persona para eso solo, unha persona para xestionar todas esas peticións, porque ademais pues hai veciños personas ou propietarios de parcelas que fan, que atenden os escritos, e outros pois non atenden os escritos, nin con primeiro aviso, nin con segundo aviso. Ao final, pois esas limpiezas tenas que levar a cabo o Concello, pero tampouco é tan fácil leválas a cabo o Concello, porque ao final, pois tampouco o Concello pode entrar en propiedade privada con alegría, é dicir,
Entonces isto, pois a verdade é que necesita unha serie de documentación e fai falta unha persona interna precisamente para levar a cabo estas actuacións, porque senón evidentemente pois nos desbordan. Nos no momento en que chega un escrito, unha petición veciñal e hai claro interés por parte do propietario de darlle solución, eso é moi rápido, se soluciona 15 días, 20 días, un mes, a mellor algún se retrasa un pouco máis, porque a veces hai que dar tempo precisamente pois aos propietarios, incluso a veces para cortar madeiras, porque non todas as empresas cortan a madeira en tempo e forma, que nos encontramos a veces con esas situacións, pero evidentemente, como dicía antes, as persoas que non, ou propietarios que non prestan esa atención, pois, bueno, as cousas cambian. A xestión interna, pois a verdade que é difícil. Pero a nos obliga darlle resposta e dar solución, e temos que traballar neso, e posiblemente teníamos que contratar un técnico exclusivo para ese tipo de traballos. Vale, en canto a tema similar, o que sería de limpieza e desbroces, recollemos demandas de veciños desde fai meses, a verdade, por exemplo, en maio xa as tiñamos recollidas, xa se nos dixeron varios veciños de Ribadumia que tiñan a sensación de que se estaban esparcindo as limpezas e os desbroces. É certo que no mes de maio non quixemos traer eso a pleno porque era cando máis medra a maleza, pois sería un pouco demagoxia, pero o noso entender, pero a día de hoxe pois non preguntamos, a pregunta é se están espaciando ou se siguen facendo como se viñan facendo en anos anteriores, porque si hai zonas que hai bastante maleza polas vías. E relacionado con isto, quería facer un rogo nos traballadores, no equipo de traballadores de limpeza de desbroces de Ribadumia. Notei outro día que había unha clara diferencia entre os de Ribadumia e os da Deputación que estaban limpando con motivo da festa de Santa Marta do outro lado da ponte. Porque me vin afectado eu directamente porque me saltou unha pedra ao coche. Entón, unha das cousas que usan os da Deputación de Pontevedra é unha protección contra as máquinas de desbroces. Nós, en Ribadumia, non. A parte de que os coches se poden ver afectados, que o mal menor pode ser ver afectado calquer viandante. Entón, eu solicito ese mellor equipamento dos traballadores que andan con máquinas desbrozadoras para evitar que salten pedras e distintas cousas. Porque xa ten pasado, xa mo teñen dito, obviamente, pois se non teñen a protección necesaria, pois eles non poden facelo e a veces os coches pasan e eles están desbrozando e non os escoitan. Entendo que isto é algo que se pode mellorar facilmente. Vale, pero comentabas aí, si é certo, bueno, nós tamén... Así, o primeiro pixen a pregunta da limpieza e desbroces, maleza polas vías que apreciabas que... Se estaban espaciando por requerimentos que nos teñen feito a nos. Vale, eu creo que en materia de limpieza de viais, o Concello de Ribadumia, hombre, eu creo que co que vemos alrededor cos concellos da comarca, hombre, non é para felicitarnos, porque non debe de ser así, pero creo que somos un concello destacado e, de feito, vamos pola segunda limpieza viaria no Concello de Ribadumia, dende Sisán ata Lois. Si é certo que os tractores de brozadoras, pois evidentemente non, se están en Sisán, non están en Lois, é dicir, o tempo que tardan de chegar de Sisán a Lois, pois a día de hoxe todo o concello está debrozado, a día de hoxe. E aparte, a día de hoxe se atenderon todos os eventos culturales, deportivos, sociales tamén, festas parroquiais, en todas as parroquias do concello. E a día de hoxe, as festas de Lois, que se celebra este fin de semana, mañán é a festa, e Santa Marta mesmo hoxe, todo Leiro, está incluso limpiado os rueiros, que sería a segunda limpieza de rueiros das calles neste ano. É dicir, unha se empezou no mes de octubre, se rematou no mes de marzo aproximadamente todo Ribadumia, e estamos empezando a segunda limpieza por rueiros. Antes empezamos en Sisán e rematamos en Lois, e agora vamos precisamente por parroquias, que é onde hai os eventos parroquiais, os eventos de cada unha das parroquias. En este caso, Lois, creo que está todo perfectamente debrozado e atendido. Leiro tamén, empezaremos con Besomaño, que a mediados deste mes é Besomaño, e así vamos por todas as parroquias. Podemos facer valoracións, pero
pero tamén podemos facer comparativas e invitámosvos a que fagades comparativas e aparte que lle expliquedes aos veciños que somos un concello, e iso podedelo comprobar aquí, de que somos un concello que máis limpieza facemos nos rueiros e nas vías públicas, vou a dicir da comarca, da provincia, etc, etc. Pero que si nos transmiten, eso non quere dicir que en momentos puntuales se poida ver pois erva grande. Este ano foi un ano, bueno, pois no que hubo moita agua, sobre todo aí no mes de maio, no mes de junio, pois é onde nos vimos un pouco atareados, ou un pouquiño bueno, pois máis, pero si é certo que a día de hoxe está todo atendido e se atenderon, xa digo, todos os eventos que non son poucos os que hai aquí en Ribadumia para causar e dar a mellor imagen. E a día de hoxe parte dos viales da concentración parcelaria de Montes de Ribadumia tamén están debrozados porque hai un evento importante tamén e, polo tanto, tamén nos interesa telo perfectamente limpio. Por lo tanto, trataremos de mellorar, que o noso obxectivo é seguir mellorando ese tipo de brozas, pero eu creo que hai poñer en valor precisamente a inversión que está facendo o Concello. A mí me chama moita atención con esa pregunta que acabas de dicir, porque un día, evidentemente, o Concello de Ribadumia, pois temos unha plantilla, que aparte estamos contentos cos traballadores que temos, pero nun momento puntual, pois evidentemente con moitos eventos, a F7, pois tamén viña pois a festa do viño tinto, pois tamén viñan outros eventos. Entonces contratamos a unha empresa e precisamente un grupo da oposición Somos Ribadumia en concreto nos criticou ao Concello por haber contratado e privatizado o servicio de limpieza para poñer para ter o máis limpio posible. A verdade é que hai cousas que chocan, é unha pena que non este aquí, pero esta é unha realidade. En un medio de comunicación, cando nós solamente invertimos 20.000 euros, porque o resto sí que o demos feito o Concello de Ribadumia, había algún medio de comunicación, o Concello de Ribadumia gasta 200.000 euros. Eu non sei se foi con mala intención por parte dese concelleiro ou non, pero de 200 a 20.000 euros creo que hai moita diferencia. Creo que hai que poñer en valor precisamente o que se está facendo, porque eu creo que pois está ben. É dicir, o Concello de Ribadumia debe ser o único concello, ou un dos poucos concellos que ten a traballar os 2 tractores a 2 turnos, pola mañá e pola tarde, para poder atender precisamente todos os viais. Creo que isto pois tamén o hai que dicir, porque creo que tamén ten valor. Iso non quere dicir que na limpieza dos viais, pois, a mellor, pois, non protección necesaria. A mellor os traballadores teñen que ter algún cuidado especial, porque creo que equipados que estamos exactamente igual que os da Diputación, si non máis, menos non creo. Non sei se me entendes. Outra cousa que, bueno, pois, a mellor, pois, teñen que... Ti non te referías a equipamento. Equipamento do AEP. Da máquina, a mellor, da protección da máquina, etc. Bueno, pero da máquina. Non o AEP laboral. Da máquina. Claro, Non sei se o expliquei ben, pero creo que sí, era unha pantalla que polo que máis dixen que os... Pero todas as máquinas veñen... No, é unha persona que se pon unha pantalla. Hai unha persona. Vale. non, ti refieres a eso, non? Que? Claro que me refiro a eso. Con eso evítase que salten pedras aos coches e aos viandantes. Hai unha persona aparte. Polo motivo de que a persona que está coa máquina desbrozadora non escoita moitas veces se ve un coche por detrás, só pode ver, en algúns casos nin siquiera porque está contra un lado. Vai unha persona máis aparte do... Claro. Vale. Perfecto. Pero que en moitos casos eu considero que é absolutamente necesario en vías secundarias ou pequenas pistas non, pero en vías como a que me pasou a min outro día, que insisto, me saltou a min como lle pudo pasar a outros, que lle pasou, que teño constancia que lle pasou. Son pequenos detalles que hai que corrixir, pero eu creo que Eu rogo é que se faga limpiezas e de broces, creo que era o principal motivo, é donde pasamos polos viales, é donde vemos precisamente como está cada un dos concellos. Creo que eso que está bastante... O rogo entón entendédelo. O rogo se o entendemos. Se o atendedes. Non, eu creo que ese traballo xa está feito, non é atenderle, que xa o levamos a cabo. É dicir, non, aínda que haxa rogo, eu o único que che podo dicir é que nun momento puntual, pois ao mellor non demos chegado ali. Non me refiro a eso. O da pantalla protectora. Bueno, sí, bueno, eso a pregunta non solamente que o atendamos, é que eu creo que o comentamos nós precisamente para... Exactamente. Pero bueno, é un tema que a seguridade sempre é moi importante, por lo tanto, non sei... É que considero que sí que é bastante importante por un motivo así. De todas formas,
que me respondas con respostas de outro partido político tamén, pois eu fixen unha pregunta moi concreta en nombre do PSOE, non de Somos, Pero, como, é dicir, como dicías? Porque me respondeche a cuestións que se planteou Somos Ribadumia, non sei se na prensa ou no pleno, eu plantexo unha pregunta en nombre do Pero o PSOE. que dixen é certo, non sei se me entendes o que quero dicir. Pode ser certo ou non, pero... Porque o noso objetivo é traballar e darlle un servicio aos Pero eu non veciños. che digo que non sea Pero certo, digo a que nós colación fixemos desa unha pregunta en que nombre do fixeches- Partido Socialista, Pero non de a Somos colación Ribadumia. desa pregunta que fixeches, o que dixen é unha realidade. Hai moita diferencia de 20.000 a Claro que é 200.000 euros. pode ser unha realidade ou Vale, non, eu non che creo vou que ti discutir como se é unha partido da realidade. oposición non lle podes dicir ao compañeiro da oposición de Somos dicir, oi, mira, o sea, se un pouco serio, non sei se me entendes o que quero dicir, porque esa falta de seriedade que publicas nun medio de comunicación de 20.000 euros a 200.000 euros, vamos a ver, Pero que non sei se entendí ben, pero que eres que yo dije eu. bueno, non sei. Seguimos. É que... Pero a verdade que é unha metedura de pata, non? Non che parece? Ti como ves esa... Eu estou valorando a nosa Ti como pregunta. ves esa... Ti como ves esa... Como ves esa... Non sei, ti gobernaches con eles, eu non. Sí, sí, a verdade é que sí. Vos tamén, Pero eu non. bueno, vale, perfecto. Podo entender que Iso tamén é certo. o que sí me quedou claro é con quen tiña que a min personalmente e ao resto dos compañeros quedounos claro con quen se pode compartir e con quen non se pode compartir. Porque de todo se aprende na vida tamén. Por suposto. A veces tamén se desaprende. Bueno, vamos a centrarnos. Mira, por un escrito que creo que vos chegou, que tamén pensaba que se iba a responder no tema das preguntas que se iban a responder no dar conta no punto número 7 retirado. Neste caso tamén recollemos, como xa é público, as demandas veciñais da Rúa Espadeiro, número 3, era así, número 3. Preguntamos cal é o motivo da demora, porque creo que ainda fai uns días houve ali un problema por culpa das aceras destas plaquetas que están levantadas e que pois ten un problema que creo que xa é coñecido por todos vos. Pasastes por Creo ali. que sei acá. Pasaches por ali. Hoxe non. Desde que hai o problema. Sí, Pasastes. claro. Ten que estar con... Non sei de ti. Para ir á prensa e sacar como un problema aí... Vamos a ver, aquí, cando a prensa se usa por parte dun partido político para decir algo, a menos que sexa unha mentira, e vamos a falar agora deso, é algo completamente legítimo. Digo, porque a veces se usan argumentos que non se corresponden. É dicir, nós, como plataforma política representada no Concello, representando a veciños, temos a legitimidade, eso xa o dixen, é a segunda vez que o digo, de decilo aquí, de decilo na prensa ou decilo en calquer foro. Pero que Vale, porque dixeches a algo veces moi está... importante, é dicir, algo que sea verdad. Sí. Non é certo, entón. As mentiras, as mentiras, evidentemente, debemos, de alguma maneira, pues, non compartir. Vamos a se me permites, Pero un momento, solo é para centrar, é para centrar, porque eu recollo e recapitulamos unhas demandas dos veciños que parece ser que teñen problemas, ahora, sobre todo os que viven ali, porque eu non vivo nesa rúa. A hora de pasar por ali, a min dinme e coméntame varias cousas que pasaron a raíz de esas plaquetas estar levantadas. Entón, eu simplemente vos pregunto se tendes previsto que fixeste, que tipo de actuación fixestes ou que ides a facer. No, mira, non fixemos ningunha actuación Estamos reparando efectivamente, en diferentes... de todas as maneiras. Estuvemos por onde a tua casa, si vistes por ali. Sí, Esa- pero entón non entendo o que me querías dicir antes. Bueno, en todo Había caso, outras zonas máis prioritarias. Pero entón, cando pregunta se pasei por ali, non entendo, en todo caso, Javier, en todo caso, Non é un... Peligro extremo. Sabemos que hai que reparalo, estamos reparando. Eu non dixen que fose un peligro extremo, dixen que é algo que é objetivo. Eu por as túas palabras entendín pero que xa dentro tiña de da reparado, pois que me objetividade, extrañaba porque hoxe non pasei, pero dentro da recentemente sí. objetividade, Javier, dentro da objetividade, pois hai máis urgencias e menos urgencias. Hai cousas de día a día e hai cousas que poden esperar. Evidentemente, todo se debe corregir. Eu creo que o servicio de mantenimiento do día a día do Concello de Ribadumia é alto, moi alto, porque hai moito día a día que se resolve neste Concello, e esa pode ser unha cuestión que tamén apoidamos resolver, pero
non ten tanta urgencia ao mellor como para ser de inmediato, non? De todas as maneiras, eso non pasa por repoñer baldosas, non? Eso pasa por facer unha actuación pois máis seria, porque posiblemente non aí solo, senón no que poden ser en todas as entradas de moitos edificios ou prácticamente de todos os edificios. Porque aí se poñemos unha baldosa sobre outra baldosa, as baldosas, ao pasar os coches habitualmente, pois eso, pois evidentemente, pois rompe. En todo caso, ese é un defecto de construcción fora de quen fora no seu momento, ou entendemos que é un defecto de construcción, e a solución pasa precisamente, pois ao mellor, neses 3, 4, 5 metros, pois ao mellor ter outro tipo de, pois, de material, pois para que non pasen pois esas cosas, porque tamén é moi desagradable que esteamos gastando diñeiro, entendes o que quero dicir, e que volvan a romper exactamente, e iso, bueno, pois non hai solamente dese. Sí. Entonces creo que queda máis ou menos claro, non? É dicir, todas as peticións son urgentes, pero hai unhas que son máis urgentes que as outras. Entonces, hai que esperar un pouco máis, non pasa absolutamente nada, se hai que facer algo puntual, pois se fai algo puntual, como creo que se fixo, pero evidentemente a solución das entradas, dos portales, pasa por facer unha actuación pois máis en máis profundidade, digamos, porque se poñemos unha baldosa e abaixo siga habendo un firme pois defectuoso, pois evidentemente pois o que fai o Concello de Ribadumia é perder recursos e ao final non dar solución a un problema que se pode plantear. E se non se dá unha solución, aínda facendo ben as cousas, a veces non saen todo ben que teñen que sair, para canto máis se fan mal. Quero dicir isto que, é dicir, aínda ao mellor facendo outra estrutura pode romper, pero se abaixo non hai soporte, non se levanta todo en debidas condicións, pois evidentemente pois se vai a fallar o primeiro día e despois nos criticarían tamén por efectivamente reparar e volver a romper, aínda que iso poida facer un traballador. Pero dito isto, nos témolo en conta xa desde o primeiro día, e efectivamente eu escoitei hai algo nas redes sociais, creo que saiu, algo me transmitiron, que eu tampouco lle fago moito seguimento así a... bueno, hai que darlle a solución que lle hai que dar e... Para rematar un máis. Sí. A ver, este é o último, eu quero que se me entenda ben, porque está relacionado coa retirada do punto número 9. Eu creo que... Se é da retirada do punto, creo que non debemos de comentalo. Creo que debemos de comentalo precisamente porque... Pois eu creo que é importante comentar unha cuestión moi concreta. E agora ti vas a facer mencións a esa retirada, pois evidentemente para iso tamén eu facía a miña aportación, non sei se me entendes o que... Pero podes facela agora, é moi concreta. Se me permites? Sí, dime. E ademais creo que pode ser constructiva. Eu creo que debemos manter o botono entre oposición e equipo de goberno porque os tempos cambian e o mellor poden cambiar as cousas. E para iso estamos todos. E todos temos que estar preparados para estar ou na oposición ou no goberno. Eu entendo que vos tendes a potestade de convocar o pleno. Eu, pola miña parte, como portavoz deste grupo, nunca vos puxen ningún problema, sobre todo pois cando foron cambios de fechas ou de datas. Nunca o fixen. É máis, díxeno aquí en comisións informativas, e non sei se en pleno, pero en privado tamén, que nunca vos iba a poñer ningún problema sempre que se avisara con antelación. Non se nos avisou. E a min pareceme unha falta de respeto hacia nós, a un grupo que nunca puxo ningún problema, non avisarnos con antelación dun pleno que está marcado no calendario. Entón, eu rogo que non volva a pasar. Porque a boa comunicación, insisto, é bo tono entre oposición e goberno, a veces tamén fai que o Concello medre en positivo. E sobre todo nun tema que nós nunca puxemos ningún tipo de problema. E é certo que non se nos avisou. E houve unha nota de prensa que si vos tamén supoño que enviastes, onde se nos acusou de mentir. E non é certo. O sea, a propia mentira aquí dicindo a nota de prensa que o PSOE estaba mentindo é unha mentira. Non hai... Sí, unha nota de prensa enviada ao... Eu creo que ese punto Faro de Vigo non quería entrar moito nel, porque, de feito... Pero non sei se estás entendendo o tono no que eu estou dicindo. Estou entendendo, Javier, estou entendendo, pero eu precisamente quería dar resposta nese punto. Vale, pero... ese punto da orde do día. Hai un calendario que nós temos que mover... Dicir que somos antidemocráticos... Home, pois, nós temos os concelleiros da oposición. Vos sabedelo con antelación. Nós non. Creo que moi poucos concellos, Javier. Creo que moi poucos concellos
fan plenos extraordinarios con rogos, con preguntas, con mocións, Estou- moi poucos E concellos. dixen que era un rogo moi Isto concreto. quere dicir que non Moi somos, concreto. quere dicir que non Estou somos, argumentando. antidemocráticos. E cando ti, o voso grupo político, no ano 2023, presentou unha moción para que se tuvese precisamente en conta que o pleno do mes de xaneiro non que ten nada podía que ver, coincidir e nós lle demos o visto bueno e aparte eu dixen naquel pleno que nos parecía correcto celebrar ese pleno que se facía Pero no, que non me estou referindo a iso, alcalde. que se incluían rogos e preguntas. Polo tanto, podíache dicir algo máis. O retraso dese pleno ven precisamente a responder ao que aprobamos hoxe, que para nós era algo moi importante, que era a aprobación do inicio do expediente de contratación e pregos cláusulas administrativas e técnicas, que é un proxecto de 1.100.000 euros no Colexio de Barrantes, no campo de fútbol do pabellón polideportivo, porque este pleno era para celebrar, non sei se era o 3 ou 4 os xoves, e precisamente como non tiñamos toda a documentación, alargámolo para a semana seguinte, despois se deron unhas circunstancias que non pudo ser, pero se alargou e se levou precisamente íbamos a levar a semana seguinte precisamente para incluir este punto, porque é 1 millón de euros que se xoga o Concello de Ribadumia, e ese millón de euros é precisamente para invertir no campo de fútbol e no que é o colexio e o campo de fútbol, e aparte unha subvención da Diputación en torno a 700.000 euros e hai outra da propia Xunta de Galicia en torno a 300 e pico mil euros, que suman aproximadamente 1.080.000 euros. Creo que esos son inversións importantes para o Concello de Ribadumia, e o retraso precisamente era, pois eso, e como fixemos en anteriores plenos, Javier, como fixemos en anteriores plenos, aplazámoslo unha semana ou aplazámoslo semana e media, que era un pouco que se podía necesitar, e incluíamos estes puntos. Pero bueno, evidentemente, non te preocupes que nós o que queremos é facilitar, por suposto, a oposición, porque é o que acabas de dicir ti. Hoxe estamos aquí e mañán podemos estar aí, e viceversa. Non sei se me entendes o que decir. E iso Sí, nós entendo que temos dixen eu. absolutamente claro. Pero Intentaremos vos, que non, pero vos iso pode pasar. entendedes que os concelleiros da oposición, se non sabemos que non se vai a celebrar o pleno, No, o pleno, ti nos- sabes, eres consciente na historia Déxame deste acabar a concello, frase. desde que Non acabei a frase e non sabes o que vou desde que eu dicir. son alcalde, tenche que quedar claro que non hubo un pleno que nos saltáramos. E se se saltou algún Pero non me pleno, refiro a e iso. se saltou algún pleno, É que non me estou referindo a iso. Aparte, vamos a ver, que eu non quería comentar hoxe, pero retiramos Déxame, a orden é que do non me día. estásme contestando algo que non che estou requerindo. Entón, non estou tendo a resposta que quero, porque non é a resposta á Pero que non pregunta. te podo dar a razón, eu vouche dar a razón a miña razón, non sei se me entendes o que quero decir. Mira. Eu vouche, é dicir, eu podo Deixesme compartir acabar a frase contigo. que me cortache. Sí, pero Gracias. ti Pregúntache. tachernos de antidemocráticos. Pero é que houve algún tipo de comunicación, e vos a nós tachástenos de mentir en algo que non era mentira. Hombre, no momento, O que quería decir, e acabo, porque Faro de Vigo, o día 9 de xullo de 2025, hai unha nota de prensa por parte do equipo de goberno, de todas formas, son tres cuestións, sí, Sí, está publicado. está entrecomillada, o sea que se non pois chamades o Faro de Vigo e requeridelle vos. Eu requiro a vos, se está estas palabras en boca vosa e non o son, teredes que requerirlo vos a quen redactou esta noticia. Todas formas, moi concretamente, nós, o non, que era o que quería decir antes, o non ter coñecemento con antelación, como si o tendes vos, formando parte do equipo de goberno, as nosas axendas e os nosos compromisos están condicionados polas datas dos plenos ordinarios. Dos plenos extraordinarios, pois non poden estar na mesma medida, por suposto. E sí, se fai outra vez. Pero tamén se dixo, quero dicilo aquí, que se iba a facer e se estaba retrasando polo que recolle a mesma noticia, e se non é certo, recriminaredeslo a quen a escribeu, que se iba a retrasar porque non estaban preparados os presupostos e chegamos a este pleno de sustitución e non hai orzamentos. sí, é que Vale. os Entón, presupostos e tamén despois, precisamente pola nota de prensa, insisto, buscádela, el gobierno de Ribadumia justifica la falta de un pleno con la preparación de un presupuesto. E máis abaixo, o último párrafo, dice, isto está aquí, está publicado, non estou inventando. Pero, Javier, Pero, queredes, insistides en que nós mentimos sobre isto? se queres, metemos o punto na orden do día. O que te quero dicir Ah, non, eu non retirei. é que, ti fixeches a proposta da retirada da... Non, eu fixen unha pregunta por cuestión de orden, é distinto. En todo caso, Javier, que quede claro que este concello, este equipo de goberno, se celebraron
os plenos correspondientes anualmente. E cando hubo algún salto de algún pleno ordinario, se incluíron rogos e preguntas e mocións. Por lo tanto, máis democráticos que o que podemos ser, creo que hai poucos. E se facemos un repaso en outros concellos, pois ao mellor non estaríamos dicindo exactamente o mesmo. Eu empecé este rogo con boa... Non, era a última, xa o dixen. Eu empecé este rogo con boa intención e acabo tamén... Terminamos con boa intención, que non hai problema ningún. Pero, nin nós somos antidemocráticos, entendes o que quero dicir? Bueno, se vos non... Nin si queres, nin vos o fixestedes ao mellor con esa intención. Queres deixar así. Ou a mellor vos tampouco dixestes que nos mentimos con esa intención. Entonces damos por rematado, pero que non nos vamos a poñer de acordo, Javier. Pero iso é moi fácil, Pero evidentemente... É moi fácil, solo é avisarnos cando sepades con antelación, ca mesma que sabedes, e chamarnos para informarnos de que non vai a ser o pleno ordinario pois o 3 de xullo, o 4 de outubro ou cando sexa. Neste pleno hubo un compañeiro da oposición que non está aquí, que ademais non veu, somos Ribedomía, que pode ter, pero, bueno, son outro partido, pero ese partido tuvemos unha xunta de portavoces, porque tuvemos unha xunta de portavoces, non sei se exactamente, non, estuveches ti, Ramiro, creo, non estuvo. Bueno, pois, hubo xunta de portavoces, se convocou a xunta de portavoces, e esa persona, hubo as comisións informativas para decir que o pleno era hoxe, bueno, pues nun dos escritos ou no escrito que presenta pide a suspensión do pleno, bueno, por unha serie de... Bueno, está retirado da orde do día. Bueno, eso quere dicir e demostra que a veces, bueno, pues a oposición, pues, ou neste caso, pues somos, pues, bueno, pero isto é así. Vamos a dar por rematado este pleno. Ramiro, perdona. Ramiro. O meu tampouco goberno ni con outro, pero unha pregunta sí que teño, só unha pregunta, moi rápida ademais. Nada, simplemente, en maio do ano pasado aprobouse aquí no pleno unha modificación puntual do Pexón, a número 5, con respecto a unha masa de terreo rústico que está colindando co polígono industrial. E dende maio do 24 non volveu a vir a pleno aprobación definitiva, entón quería saber un pouco en que situación se atopa ese expediente. No próximo pleno ven esa moción. Correcto. No próximo pleno ven esa moción. E de feito vamos a ter en breve. Si é certo que nesa moción había unha serie de solicitudes aclaratorias, atenderon esas solicitudes aclaratorias, se reiniciou o expediente, e así non, Dolores, corríxeme, para o próximo pleno, que o faremos en aprobación inicial, contemplaron precisamente todas esas cuestións que se habían planteado precisamente para traer a pleno. Correcto. Bueno, ademais, para non ser algo necesario, imprescindible, precisamente para que o polígono poida seguir, pues, regularizar, digamos, a situación que de... Perfecto. Moi ben. Moitas gracias. Gracias. Bueno, pues nada, damos por rematado esta sesión extraordinaria do 31 de xullo. Moitas gracias.